No nome do Pai, e do Fillo, e do Espírito Santo. Amén. A graza do noso Señor Xesucristo, o amor do Pai e a comunión do Espírito Santo sexan con todos vós. Benvidos, irmáns, a esta celebración da Santa Misa dende aquí, dende a parroquia de San Fructuoso en Santiago de Compostela. Un saúdo moi cordial tamén a todos os que nos seguen pola televisión de Galicia en calquera recanto do mundo, en especial, dun xeito especial, os nosos emigrantes. E un cariño moi particular tamén para todos os enfermos, os que están sós, os maiores, os que viven nas residencias. Queremos ampliar o noso espectro do corazón para todas esas persoas que sofren as consecuencias dos lumes destes días. Con todos vós, celebramos a Santa Misa e comenzamos con humildade pedindo perdón polas nosas faltas. Deus omnipotente teña piedade de nós, nos conceda o perdón dos nosos pecados e nos leve á vida eterna. Gloria a Deus no ceo e paz ao seu pobo na terra. Noso Señor Deus, Rei do ceo, Deus Pai Todopoderoso, loámoste, bendicímoste, adorámoste, glorificámoste e dámosche grazas pola túa inmensa gloria. Señor Fillo único, Xesucristo, Señor Deus, Año de Deus, Fillo do Pai, ti que quita o pecado do mundo, ten piedade de nós. Ti que quita o pecado do mundo, escoita a nosa oración. Ti que estás á dereita do Pai, ten piedade de nós. Porque ti é o único Santo, ti o único Señor, ti o único Altísimo Xesucristo, co Espírito Santo, na gloria de Deus Pai. Amén. Oremos. Deus noso Pai, ti que preparaches bens invisibles para aqueles que te aman, enche os nosos corazóns co teu amor, fai que amándote a ti en todo e sobre todo, alcancemos as túas promesas que superan todo desexo. Polo noso Señor Xesucristo, teu Fillo, que vive e reina contigo na unidade do Espírito Santo por sempre eternamente. Lectura do libro do profeta Xeremías. Naquel tempo, as autoridades dixéronlle ao rei: «Fágase morrer a este home, pois deste xeito está a afrouxar os ánimos dos homes de guerra que quedan nesta cidade e os ánimos de todo o exército, dicíndolles cousas como estas. Certamente, este home non está a buscar o benestar para o pobo, senón que está a buscar a súa desgracia». O rei Sedecías repúxolles: «Aí o tendes, no voso poder, pois o rei non pode nada contra vós». Eles colleron a Xeremías e botárono na cisterna de Malaquías, príncipe real que estaba no patio da garda, baixando a Xeremías con cordas. No pozo non había auga, senón lama, e Xeremías enterrouse na lama. Saíu Ebed-Melec do palacio real e faloulle ao rei nestes termos: «Meu señor, meu rei, estes homes cometeron unha injustiza, con todo o que lle fixeron a Xeremías, o profeta, e con botalo na cisterna. Vai morrer onde está por falta de pan, xa que non hai pan na cidade». Entón, o rei deulle esta orde a Ebed-Melec, o etíope: «Colle as túas ordes 3 homes destes, e subide da cisterna o profeta Xeremías antes de que morra». Palabra do Señor. Esperei arelante no Señor. El volveu cara a min os seus ollos e escoitou o meu lamento.
Subiume dun abismo de desgracia, dunha poza lamacenta. Asentou os meus pés sobre unha rocha e asegurou os meus pasos. Púxome na boca un cantar novo, un himno de loanza ao noso Deus. Moitos, ao velo, quedaron abraiados e confiaron no Señor. Eu son humilde e pobre, pero o Señor coida de min. Ti é o meu auxilio, o meu liberador. Meu Deus, non te demores. Lectura da carta aos Hebreos. Irmáns, xa que nos vemos ateigados por unha tal morea de testemuñas, soltando todo o que nos estorba e o pecado que nos aboura, corramos con tenacidade a carreira que temos por diante. Fitos os ollos en Xesús, o primeiro guía e perfeccionador da nosa fe. El, sen amedrentarse polas aldraxes, soportou a cruz por mor da ledicia que o agardaba e está sentado á dereita do trono de Deus. Fixádevos, polo tanto, naquel que veu soportando tal oposición contra si mesmo de parte dos pecadores, para que non esmoreza o voso ánimo. Aínda non resististes ata o sangue na vosa loita contra o pecado. Palabra do Señor. O Señor sexa convosco. Lectura do Santo Evanxeo segundo Lucas. Naquel tempo díxolles Xesús aos seus discípulos: lume vin traer á terra, e que máis quería eu ca que xa estivese a arder. Hanme bautizar cun bautismo, e xa me tarda a hora de que se cumpra. Pensades que vin traer a paz á terra? Abofé que non, vin traer división. Pois desde agora na casa onde haxa 5 estarán divididos 3 contra 2 e 2 contra 3. Estarán enfrontados pai con fillo e fillo con pai, nai con filla e filla con nai, sogra con nora e nora con sogra. Palabra do Señor. Lume do Espírito Santo para facer unha boa carreira. Ten a súa chanza que nesta semana tráxica que levamos cos lumes, hoxe o Señor nos fale de lume vin traer á terra e que máis quixera eu que estivese a arder. Pero, lóxicamente, non se trata de unha fiaspa que o Señor queira prender no noso verde para acabar con eso, senón que trátase do amor. Na Escritura, o lume vai asociado sempre ao amor do Señor. Pero a palabra hoxe do apóstolo na carta dos Hebreos me gustaría que vos puxésedes en situación, porque di aquí, xa que nos vemos ateigados por unha morea de testemuñas, corramos con tenacidade a carreira que temos por diante. Imos meternos un pouquiño neste estadio que nos prepararon aquí a nosa colaboradora tan especial, porque, imaginen vostedes, ten moito que ver coa primeira lectura e co Evanxeo. Un lugar como este, un estadio. Esteamos aí na casilla de saída, pois no primeiro recantiño para correr. Todo o estadio posto, fora, fora, que fas aí, fora, fora. Ti aí adestrando un pouquiño, xa suando todos os suares. O que está ao lado, na pista do lado, vaite, que ti non vales pa nada, ti vouche machacar eu impresionantemente, ti non sabes de que vai isto e tal. Outro por ali igual, tirándoche cousas á pista para que tropeces. Fíxense, é unha situación moi angustiosa. Como non teñamos ascendido o facho de que eu adestrei, eu sei o que podo facer, os rivais son os rivais, pero non me afecta o que me digan os demais.
Iso é unha cousa moi difícil nun estadio como este de asumir. Por eso sae aquí na lectura, pero é que na primeira temos un profeta, Xeremías, que está nesa situación da carreira. Meteo no foso, métete aí, xa lle din aquí, enterrouse na lama, porque o meteron ali por predicar a palabra de Deus e a profecía. É unha situación que nos identifica moitas veces os cristiáns como a xente de fe, que o mellor temos que ir un pouquiño contracorrente na vida. Porque aunque o Señor veu predicar a paz e a calma e a unión, moitas veces a consecuencia de vivir con Él e de recibir o seu amor pode molestar a alguén, porque, sobre todo, esa persoa pode ter dormidos os seus sentidos. Decíame un compañeiro, hai unha imaxe para velo. Imagínense que levamos na cova, metidos nunha cova escura, moitísimo tempo, días incluso. Que sucede cando saímos desa cova de repente? Pois molesta aquela luz, por favor, non me poña semellante luz diante que me cega. Pois ás veces, cando empezamos a descubrir o verdadeiro sentido do amor de Deus, é unha luz tan grande que molesta. E por iso algunha xente pode dicir, deixa apagar a luz, home, non me molestes, déixame na escuridade, que isto me fastidia e me molesta. Pero daquela non significa que teñamos que volver a apagar a luz, porque a escuridade non nos arregla o camiño que temos por diante. E ese é un pouquiño o que o Señor quere referirse no Evanxeo cando di, pois mira, a veces vin ter división, porque se hai quen non queira esa luz, eu poñocha con todo o meu corazón para que vexas por diante, para que axudes aos outros, pero se quen non a ve, vaiche o mellor meterse contigo, como se meteu comigo, que me levaron hasta a cruz. Pois ese é un pouquiño o sentido da nosa vida cristiá. Que se necesita? Cómprenos un pouco do Espírito Santo, que é o que nos trae o amor. E por iso, o amor de Deus non acouga. El é o primeiro que necesita unha especie de apuro, de presa, por nos vir a xuntarse con nós e por ter esa relación. E despois hai unha tensión pequeniña antes de iniciar a carreira, claro que sí, porque é unha situación que nos purifica do pecado tamén. Fíxense que o lume purifica, témolo aquí unha vez máis representado. Isto vai purificando, vai limpiando as impurezas, vai poñendo camiño por diante para que o saibamos percorrer e demóstrase coas obras. Como se mantén iso? Oración para que non se apague esa luz, que a vayamos pouquiño a pouco acrecentando, as obras co próximo, que sempre un corredor cando está no estadio procura non se distraer, porque se lle fai caso que ten de arredor, non, el, como di aquí a lectura, pon a vista na meta, no horizonte, e a cabeciña concentrada no que ten que facer, no que leva adestrándose toda a vida. Pois eses son tamén os nosos pequenos exercicios de mortificación, de a veces, aunque nos moleste cumprir un pouquiño a vontade de Deus, pero beneficiamos o que está ao noso lado e facémolo con ese pequeno sacrificio, etc., etc. E non deixar de acender nos demais o amor de Cristo, porque se por comodidade ou porque nos digan ou porque tal non levamos para fora ese amor e o compartimos, moita xente quedará sin esa luz e sin ese amor especial. Había unha persona nun edificio, ela, a pobriña, era mala como a peste, pero bueno, non se pode dicir así, pero estaba un momento dado no que veu toda enfadada con un papel ao seu home, plum, plantoullo ali na mesa e díxolle, mira, asina xa inmediatamente aí o noso divorcio. Bueno, pois sí, pois veña, va. Como? Pero asinas así, mira que me vou quedar co coche, que está na casa, vai ser para min. Bueno, pois non pasa nada, veña. Mira que a casa tamén vai ser para mí, asinas así de sinxelo. Bueno, pois sí, veña, muller. Como? Pero tamén así de, mira que o que vai haber na conta vai ser todo para min, tal non sei que. Bueno, pois veña, asino. Como? Pero como pode ser que asines tan facilmente logo tal? Muller, porque polo menos así vou poder ir á praia, vou poder pescar, vou ter moitísima paz. Dice, como que paz? Rachou el os papeles e dixo, nin paz nin nada, aquí tía papá lo inferno como a calquera. Iso é moitas veces o que acontece aquí no final do Evanxeo, estarán enfrontados, porque non hai xeito de poñerse de acordo nunha cousa boa, e o Señor quere as cousas boas para nós. Hoxe lle pedimos, con toda esa forza do corazón, que tamén de algún xeito sexa o lume do Espírito Santo o que nos permita facer unha boa carreira nesta vida. Creo en Deus Pai Todopoderoso, Creador do ceo e máis da terra. Creo en Xesucristo, seu único Fillo noso Señor, que foi concebido por obra e gracia do Espírito Santo, naceu da Virxe María, padeceu no tempo de Poncio Pilato,
foi crucificado, morto e sepultado, descendeu aos infernos, o terceiro día resucitou dentre os mortos, subiu ao ceo, onde está á dereita do Pai, e de alí virá xulgar os vivos e os mortos. Creo no Espírito Santo, na Santa Igrexa Católica, na comunión dos santos, no perdón dos pecados, e na resurrección da carne, e na vida eterna. Amén. Dicimos hoxe nas nosas peticións: danos paz e compromiso, Señor. Danos paz e compromiso, Señor. Pola Igrexa, esposa inmaculada do Deus verdadeiro, estendida por todo o universo, pidamos a plenitude do amor de Deus, dicíndolle con confianza: danos paz e compromiso, Señor. Polos que rexen os destinos dos povos e inflúen na paz do mundo, pidamos o espírito de xustiza, dicíndolle con confianza: danos paz e compromiso, Señor. Polos que son víctimas da debilidade humana, do odio e da envexa, e dos innumerables erros do mundo, preguemos ao Redentor misericordioso, dicíndolle con confianza: danos paz e compromiso, Señor. Polos ausentes e os encadeados, polos débiles e os oprimidos, polos xustos que sofren persecución, preguemos a Xesús o Salvador, dicíndolle con confianza: danos paz e compromiso, Señor. Polos que reclaman con fidelidade a palabra da salvación, pidamos a sabedoría do Fillo de Deus, dicíndolle con confianza: danos paz e compromiso, Señor. Pedímoscho por Xesucristo noso Señor. Amén. Pregade, irmáns, para que este sacrificio meu e voso sexa ben acollido por Deus Pai omnipotente. Colla das túas mans este sacrificio para a loanza e gloria do seu nome, para ben noso de toda a súa santa Igrexa. Señor, acepta estas ofrendas nas que se realiza un intercambio maravilloso. Fai que, o che ofrecermos nós o que ti nos deches, merezamos recibirte a ti mesmo. Por Xesucristo noso Señor. O Señor sexa convosco. Erguede os corazóns. Deámoslle grazas ao Señor noso Deus. Verdadeiramente é digno de xustiza bendecirte e darche gracias, Pai Santo, fonte da verdade e da vida, porque neste día de festa nos convidaches á túa casa. Hoxe, a túa familia reunida para escoitar a túa palabra e partir o pan, celebra o memorial do Señor resucitado. Na mentres agarda o domingo sen ocaso no que a humanidade entrará no teu descanso. Daquela contemplaremos o teu rostro e loaremos a túa misericordia para sempre. Nesta gozosa espera, cos anxos e cos santos proclamamos a túa gloria dicindo: Santo, Santo, Santo é o Señor, Deus do universo e do amor. Enche o ceo e a terra coa tua gloria. Bendito que ven no nome do Señor. Hosana, Hosana.
Ti és, Señor, verdadeiramente santo e fonte de toda santidade. Manda o teu Espírito e por el santifica estes dons, para que se nos convertan no corpo e no sangue do noso Señor Xesucristo. El, ao irse entregar voluntariamente á paixón, colleu o pan e deu grazas, partiuno, e deullelo aos seus discípulos mentres dicía: Tomade e comede todos del, pois isto é o meu corpo que se vai entregar por vós. De igual modo, ao final da cea tomou o cáliz, deu grazas e pasoullelo aos seus discípulos mentres dicía: Tomade e bebede todos del, pois este é o cáliz do meu sangue, o sangue da alianza nova e eterna, que se vai verter por vós e por moitos para o perdón dos pecados. Facede isto en memoria de min. Veleití o misterio da nosa fe. Celebrando agora, Señor, o memorial da morte e resurrección do teu Fillo, ofrecémosche o pan da vida e o cáliz da salvación. Dámosche grazas porque nos fixeches merecentes de estar na túa presenza e de servirte. Pedímosche humildemente que o Espírito Santo congregue na unidade os que participamos no corpo e no sangue de Cristo. Lémbrate, Señor, da túa Igrexa, estendida por toda a terra. Faina perfecta no amor xunto co noso Papa León, co noso Bispo Francisco, cos bispos de Galicia e con todos os pastores do teu povo. Lémbrate tamén, Señor, dos nosos irmáns que durmiron o sono da paz coa esperanza posta na resurrección e de todos os que partiron deste mundo amparados na túa bondade. Acólleos a todos na luz da túa presenza. Ten misericordia de todos nós e danos a graza de participar na vida eterna con María, a Virxe Nai de Deus, con San Xosé seu esposo, cos santos apóstolos e con todos os que nesta vida cumpriron a túa vontade, que poidamos loarte e darche gloria por mediación do teu Fillo Xesucristo. Por el, con el, en el, a ti, Deus Pai omnipotente, na unidade do Espírito Santo, todo honor e toda gloria, por sempre, eternamente. Amén. Rezamos como fillos vos con ese lume do Espírito Santo no corazón. Noso Pai, que estás no ceo, santificado sexa o teu nome, veña o teu reino, fágase a túa vontade aquí na terra como no ceo. Danos hoxe o noso pan de cada día, perdoa as nosas ofensas, como tamén perdoamos nós a quen nos ten ofendido. Non nos deixes caer na tentación, mais líbranos do mal. Líbranos, Señor, de todos os males e danos a paz nos nosos días. Fai que, axudados pola túa misericordia, vivamos sempre libres de pecado e amparados de toda desgraza, mentres esperamos a salvación e a volta gloriosa do noso Señor Xesucristo. Deus son o reino, o poder e a gloria por sempre, eternamente. Señor Xesucristo, ti dixéchelles aos teus apóstolos: deixo-vos a miña paz, dou-vos a miña paz. Non mire os nosos pecados, senón a fe da túa Igrexa. Dígnate darlle a paz e a unión de acordo coa túa vontade. Pedímoscho a ti que vives e reinas por sempre eternamente. A paz do Señor sexa sempre convosco. Dádevos a paz como irmáns. Año de Deus,
Este é o año de Deus que quita o pecado do mundo. Felices os convidados á cea do Señor. Señor, eu non son merecente de que entres no meu fogar, mais unha palabra túa abonda para me salvar. Oremos. Señor, por este sacramento faznos participar na vida de Cristo, que a túa bondade nos faga semellantes a Él na terra, para que poidamos participar da súa gloria no ceo. El que vive e reina por sempre eternamente. Amén. O Señor sexa convosco. Bendiga vos Deus Todopoderoso, Pai e Fillo e Espírito Santo. Amén. Podedes ir en paz e que o Señor vos acompañe.